Bueno, boas tardes a todas e a todos. A verdade que me fai moita ilusión estar aquí. Onte xa comentaba con moita xente, porque este quizáis foi un dos primeiros parques onde xoguei. Miña boa que está por aí encargouse de traerme mentre meus pais traballaban, precarizados como estaban e como siguen estando moitas de nós. E por iso me fai especial ilusión, non? Eu son un mozo que se criou na capital de provincia, dunha provincia periférica, dun país periférico, dun estado periférico, e un país que vemos como sigue perdendo poboación, como decía a compañeira Sonia, e un país que ademais, e neste caso no caso da provincia de Ourense máis especialmente, leva moitos anos en ter unha representación digna no Congreso dos Diputados que poña de verdade os problemas que ten esta provincia en riba da mesa, e iso é o que aspiramos dende en Marea, e por iso estou aquí. Onte presentaba o Partido Popular a súa candidatura tamén. E tanto Baltar como a súa candidata dicían que Ourense vai liderar nos próximos anos a loita contra a despoboación, non? Vai liderar. Vamos a falar de liderazgos, entón, non? Vamos a falar de cales son as cousas que realmente ten liderado esta provincia e lidera actualmente esta provincia. Xa o adiantaba a miña compañera Sonia, pero esta provincia de Ourense, dende o ano 2000, perdeu 36.000 habitantes. E se falamos da perda de poboación entre a xente moza, a cal creo que representamos moi ben tamén nesta lista, perdemos 28.000 habitantes de entre 20 e 39 anos, 6.000 habitantes menores de 14 anos. Lideramos entonces a loita contra a despoboación. Vamos a seguir falando de liderazgos e donde realmente estes señores do Partido Popular teñen experiencia e así nos lo demostraron. Lideramos os soldos máis baixos de Galicia, tamén na provincia de Ourense. Somos a provincia coa maior porcentaxe de poboación maior de 64 anos. Un de cada tres dos habitantes desta provincia son maiores de 64 anos. Somos os segundos de todo o Estado en idade media. Unha de cada tres mulleres que traballan nesta provincia traballa en condicións precarias. Tamén somos líderes en precariedade femenina. Seguimos, porque liderazgos sóbranos. Somos líderes galegos tamén en salarios precarios. Somos a segunda provincia do Estado con menor taxa de natalidade. Lideramos tamén a lista de traballadores menores de 30 anos con salarios precarios. Un 37% dos traballadores menores de 30 anos traballamos en condicións precarias. Somos a segunda provincia do Estado con máis persoas inactivas. Eu non quero seguir liderando estes datos, eu quero liderar outros. E para iso necesitamos que haxa un cambio na representatividade desta provincia no Congreso e tamén no Senado. E por iso tamén, xente como a Millán, como a Sonia, como a eu mesmo, damos tamén o paso como mocidade que pretende representar esta provincia para poñer en riba da mesa un problema. E o problema de que esta provincia de Ourense agora mesmo non ten ou non albisca ningún tipo de futuro. E se non empezamos a traballar desde xa, pois ese será un problema que siga perdurando no tempo. Eu tamén vivín e vivo a precariedade, como autónomo mozo que son. Levo 3 anos traballando como autónomo. E nestes últimos 3 anos puiden ir vendo como moitos dos meus amigos e compañeiros de facultade, compañeiros de instituto, compañeiros de colexio, agora mesmo xa non están aquí, xa non poden estar nesta provincia. Teño compañeiros en Alemania, en Londres, en Suiza, en Francia, en Madrid, en Barcelona, porque non teñen ningún tipo de posibilidade de garantirse un futuro profesional digno nesta provincia. E ese é un dos principais problemas que temos que poñer en riba da mesa a día de hoxe, porque eu non quero que a xente siga marchando e, por suposto, non quero marchar, porque nós non marchamos porque queiramos. Isto é importante dicilo, nós marchamos porque nos obrigan, porque nos botan, porque non nos poñen as condicións necesarias para que poidamos traballar aquí. Nos marchamos para poder vivir dignamente e para que cando teñamos unha familia poidamos darlle unha vida digna a esa familia. E mentre non se nos poñan as condicións necesarias para cambiar esa situación, seguiremos tendo que marchar. E esa é a principal razón que nos motiva para intentar cambiar as cousas. E falemos, polo tanto, de mocidade. E falemos de que falar de mocidade non é falar de algo en concreto, non, son cuestións transversais que teñen que afectar de maneira transversal a todas as políticas que se fan dentro do Estado. Por iso, dende Marea vamos a propoñer un plan estatal para o retorno da mocidade emigrada, de todos eses mozos e mozas que hoxe están traballando fora porque non poden traballar aquí, para que poidan retornar e para que, como dicía Millán, esa xeración de avós e de máis e de pais deixen de ser a xeración videochamada que solamente poden estar en contacto cos seus fillos e fillas a través do teléfono ou a través do ordenador e poidan vivir e traballar ao carón deles e non a centos ou a miles e a decenas de miles de kilómetros de distancia. Para deixar de sermos unha provincia sen futuro temos tamén que regular os prezos do aluguer. E temos que regular os prezos do aluguer, pero tendo en conta cal é a circunstancia e o contexto que ten este país. Porque hoxe a mocidade non pode independizarse porque non ten a capacidade, nin os recursos, nin a renda suficiente para pagar os prezos de aluguer que se están exixindo na provincia de Ourense, igual que no resto de Galicia. E, por suposto, temos que falar tamén de educación, porque
Na miña etapa estudantil eu farteime de mobilizarme polas rúas de Compostela reclamando, por favor, que se tirara abaixo esa lei infame que era a LOMCE, a lei Wert. Agora xa non sabemos nada de Wert, debe estar vivindo moi ben en París. Esa lei que agora de repente parece que desapareceu do debate público. Temos que recuperar tamén a necesidade de reformar a lei de educación. Temos que tamén ter en conta os nosos investigadores. Parémonos a pensar como reparte e como redistribúe o Estado os fondos de desenvolvemento regional que veñen de Europa para que os investigadores poidan investigar nos campus universitarios galegos e particularmente no campus de Ourense. Falamos outro día tamén da necesidade de homologar os ensinos artísticos superiores. Eu, a parte de autónomo, tamén fui un intento frustrado de pianista e nós non temos, cando rematamos os ensinos superiores de educación artística, somos o único estado de toda Europa que non nos homologan a un grado universitario normal. Hai que poñer eses debates enriba da mesa tamén. Hai que darlle valor tamén a esas formacións alternativas e artísticas que tanto significan tamén para a nosa propia cultura como país. E cando falo de mocidade como elemento transversal, falo de que tamén a fiscalidade nos afecta. Dicíao antes, eu estou farto de pagar 300 euros de cuota mensual como autónomo cando non sei se ese mes vou sequera chegar a poder ingresar 100. E isto pásanos a milleiros de autónomos que traballamos nesta provincia. Entón, hasta que non haxa unha fiscalidade xusta para os que traballamos día a día e facemos horas para poder chegar a fin de mes, é imposible que poidamos ter futuro en Ourense. Pero esta mocidade vai dar exemplo, porque somos exemplo e porque así o vimos demostrando nos últimos meses. Fomos exemplo cando nos mobilizamos contra a LOMCE, fomos exemplo no 15M, pero tamén fomos exemplo neste último 15M, cando de repente se pon, por fin se pon en riba da mesa o problema que temos co cambio climático, e vimos como moitas mozas e mozos se movilizaron en todas as cidades deste país para reclamar de verdade que os gobernos empecen a asumir isto como un problema grave e urxente. E aí vai ser onde nos van a topar. Vanos a topar a unha mocidade comprometida, ilusionada e traballadora. Temos que derogar as reformas laborais, e falo en plural, a reforma laboral do Partido Socialista e do Partido Popular. Esa reforma que cando foi a moción de censura Pedro Sánchez se comprometeu a derogar, e agora vemos como no propio programa que presenta o Partido Socialista de repente xa desaparece a necesidade de derogar esta reforma laboral que nos está asfixiando a moitos traballadores. Temos que poñer estes debates en riba da mesa. Falaba Sonia do despoboamento. Xa vos dein datos suficientes. O problema do despoboamento é que non hai, de momento, ningunha proposta práctica, fáctica, a corto plazo por parte do resto de forzas políticas para tratar este tema. E ese tema pasa por mellorar os servizos públicos no rural, pasa por ter sanidade de proximidade, pase porque deixen de pecharse colexios naquelas vilas do rural que non teñen suficientes nenos porque, claro, como non hai moitos, pois isto deixa de ser un servicio público porque xa non nos compensa. Non, é importante termos os servicios garantizados no rural porque é a única maneira de atraer poboación para que viva no noso rural. É importante vertebrar territorialmente este país tamén. Se non temos suficientes estradas, se non temos, neste caso, ferrocarril de cercanías, ferrocarril de media distancia para que a xente se poida mover e focalizamos todas as inversións no AVE, é imposible. Parte da provincia queda completamente ausente de preocupación por parte das administracións públicas. E claro, esta mañán tamén está escoitando a radio e apareceu o número 2 de Pablo Casado por Madrid, Adolfo Suárez Júnior, bueno, de Júnior non ten nada, e dicía, non, por ben parece que retrocedemos non solamente por un lado, senón tamén por outro, non? Dicía que, claro, que para o tema da despoboación temos que fomentar a natalidade e que iso pasa porque as mulleres non aborten. E dixo textualmente: as mujeres tienen que elegir entre ser madres dun niño vivo e un niño muerto. E chegou a comparar incluso as mulleres con neandertais. Iso é miserable. E eu non quero que estes miserables nos gobernen. Eu non quero un goberno de dereitas que pense verdadeiramente iso e que non deixe escoller a muller o que quere facer co seu propio corpo. Eu non quero que persoas que comparan as mulleres con neandertais estean no goberno, e para iso tamén ten que estar en María no Congreso dos Deputados, para garantir iso e para garantir tamén que o goberno que saia despois do 28 de abril poida ter Galicia na cabeza e nas políticas concretas que se poidan facer. Porque non podemos vertebrar tampouco unha sociedade se non vertebramos inicialmente o territorio, porque temos que ter infraestructuras tamén ao servizo da xente, ao servizo do desenvolvemento humano, ao servizo do desenvolvemento territorial, e non solamente ser uns beneficiados de maneira indirecta, porque claro, como casualmente estamos no medio do que conecta o Atlántico con la meseta, pois ten que pasar o Ebro por aquí. Non, necesitamos infraestructuras que verdadeiramente estean ao servicio da xente e xa está ben de invisibilizar tamén esas necesidades. Demostramos e vamos a demostrar, xo levamos demostrado os últimos anos no Parlamento Galego, vamos a seguir demostrando que hai maneiras de facer política sin traicionar a xente. E vamos a facer en base a 3 principios. Un principio de radicalidade democrática, que é o que nos ten tamén avalado nos últimos anos, un principio de igualdade e fraternidade e un principio de xustiza social. E esos teñen que ser os eixos fundamentais que coordinen o futuro deste país. A xente moza temos moito que dicir, e son o candidato creo que máis novo de Galicia. Espero tamén poder ser o deputado máis novo do Congreso dos Deputados.
Porque eu non me quero marchar daqui. Eu quero seguir compartindo esta provincia con todas vós, coa miña familia, cos meus amigos, e quero que os meus amigos volvan porque teñan un futuro digno neste país. Isto é só o comezo, estamos aquí para cambiar o mundo e vamos a comezar por ter representación en Madrid. Moitísimas gracias.